Bo Nadal, señoras e señores. Estamos no mes do Nadal. Estamos no A Voltas co prato da televisión de Galicia. A ver, un aplauso que estamos de Nadal, por favor. Señoras, señores, chegou o mes do Nadal e, por suposto, aquí imos ter todas as receitas espectaculares que corresponden a estas datas. E para cociñar esas receitas, teñen que vir dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Merchi Rodal. Un aplauso para eles. A ver. Mira, Papá Noel e o reno. Exactamente, exactamente. Pareces un butanero. Foi como que yo lo saco. Pero que diso? Claro, porque vai moi cargado. Está hecho de magia. Que tal te portaches? Super Fatal! ben. Que tal te Super ben, portaches, super Merchi? ben. Ben, moi ben. Merchi, genial. Eu super ben. Ti, sí. Coches bo. Sí. Non podo dicir moito sí que me caen os cornos. É mentira, non se portou nada ben, é mentira todo. É mentira, pero bueno, nós queremos igual. Bueno, estamos xa no mes de Nadal, señoras e señores, así que imos ter receitas espectaculares durante todo este mes, de verdad. Queden con nos na televisión de Galicia a ver que nos trae hoxe para cociñar Concha de Ferrol. Boas tardes, son Concha Fandiño de Ferrol. Veño a participar no A Voltas co Prato. Pois empezou o mes de diciembre e é hora de poñerse ao tanto de facer dulces e lambetadas. Turrón, mazapán, almendras, galletas. De paso que veño aquí, digo yo aos cociñeiros a ver se me dan algunha receta rica para sorprender a miña familia. A ver, cada dos dous está máis rico. Un saludo a todos, meu marido e aos meus fillos. Del chiquirritín, chiquirriquitín, queridito del al... Mírame. Ay, del chiquirritín, chiquirriquitín, metidito entre bajas. A ver. Moi ben. Que vamos cociñar porque realmente Concha pedíanos lambetadas de Nadal. Pues, creo que... Lambetadas, ¿verdad? Lambetadas de Nadal. Estaba escoitando a canción e dicía eu, isto vai soar en todos os sitios, en todos os lugares durante todo o Nadal, Así que... Xa hai en sitios que leva 15 días. Que xa leva 15 días soando, sí, sí. Non vamos a decir que sitios. Que vamos cociñar? Veña, Eu Xulio. unhas galletas. Ah, ti unhas galletas. Eu Julio. Xulio, que tal? Unhas galletas, Xulio? Unhas galletas De de que? Nadal, así con moitas especias, con canela, sensibre, moi típicas do Nadal que están boísimas. O sea, como máis ou menos galletas de xenxibre de toda a Sí. vida, pero... Con canela, con pementa, con cardamomo, moitas cousiñas así ricas. Vai levar o toque da deusa das tortas. Procuraremos. Cando estas galletas as fago no hotel, os clientes marchan cun sorriso e cunha receita debaixo do brazo. Bueno. Mira ti, o primeiro agasallo do ano é para Merchi que xa sabe mirar as cámaras. Xulio Mato. Pois eu non sei onde están as cámaras, pero vou facer vou quitar isto, vale? Se non te importa, porque é que me oscila. Entón, vou deixar aquí. Explícame, por favor. Mira, vou facer uns nevaditos. Sabes cales son os nevaditos? Sí, encántame. Pois eso é o que vou facer eu, uns nevaditos caseiros, super ricos, nevadiños, perdón. Vale, o sea, caseiros van ser, non? Caseiros, 100%. Vale. Con manteca de porco, unha sobremesa. Non, sobremesa non, unha cousa moi rica. O porco está recén matado. Hombre, Está recén matado. Claro, manteiga fresca. Más caseiro que eso non hai. Temos hoxe. Bueno, señoras, señores, creo que cociñamos cousas espectaculares. De Nadal, galletiñas, a voltas co prato, nevadiños. Imos con Xulio Mato. Veña, vamos alá. Gustaron os nevadiños que ves pa aquí, Sí. É que moi ben, Son moi lambón, eu. Son moi lambón. A quen non lle gustan os nevadiños? Buah, é que son super viciosos, Además, metelo entero que... Sí, é como pasa tamén cos mazapáns, cos polvoróns, non? Que metes na boca, é como... Además, o bonito é meter o nevadiño entero e decir Pamplona, pom. Botalo todo para fora. No, Como se fa? Meter o nevadiño é un grolo de viño dulce. Tamén. É que... Eso é bocado de dedo. Ao final do programa. Vamos a ver, mira, temos manteca de porco, fariña, un poquinho de aceite de oliva, viño branco, canela, nuez moscada, azúcar e sal. Nada máis? E nada menos. Pero nada máis, quero dicir, non somos acostumados ás recetas que temos aquí normalmente, Bueno, non é moita cousa. Entón, mira, a manteca de porco ten que estar con esta textura, vale? A temperatura ambiente. Vale? E son 120 gramos, vale? Vale. O primeiro de todo, canta cantidade de nevadiños Isto vai nos dar como 20-24, dependendo do tamaño que fagamos, 20-24 UTS. Unidades. Vale. Vale, entón botei 120 gramos de manteiga cocida de porco, vale? Perfecto.
Aquí eu gusta botar en 2 veces a fariña, son 330 gramos. Pero vamos botar ahora máis ou menos a mitade e despois a outra mitade, vale? Creo que é Galicia, creo que é a primeira vez que sabe as cantidades. Sí, porque mira, ademais estos son 75 gramos de viño branco. Mira, é sabio, Viño branco de mesa, Bueno, Unha culler de aceite de oliva. é unha culler canto é? Unha culler é unha culler. Esto. Vale. Vale, despois unha culler de café Pequeno. de canela, vale? Perfecto. Esto sabes o que é? Sabes o que é? Noz moscada. Noz moscada. Isto é noz moscada. Aí E está. cañotas, o máis sorprendente é que cañotas sabe o que é. Pero non... Entón vamos relar unha pouquiña, vale? Estás toleando o pobre cámara. Por que? Se te Por que estou moves a facendo noz aquí. para todos os lados? Home, porque para relar hai que modela así. Xa. Non estou facendo nada. Mira, que nos chama a xente da casa, por Eso. favor. 664-483-419. Se tedes algunha dúbida, como se rela noz moscada, podedes chamar ao Botas co Prato. Queredes cartos? Chamade. 50 euros dunha vez e 50 50 doutra. Perdón. Piseicho Non o che guión. regalei, Piseicho o guión. non che regalei ser presentador do programa. Bueno, a ver, Non mira. rifedes. Non rifedes. Merchi, pon así cordura, Unha- Pon cordura. Face Vai poñer amor, cordura face co- amor, por cos- favor. Sí, sí. É Nadal. Escoita, é como bo 12, un poquinho de azúcar, vale? Vale. 80 gramos solo. Vale, entón todo isto, a mí gusta mesturalo con esta varilla, ainda que despois amasemos ca man. Porque despois tes que amasalo ca man si ou si, non tamén? Eso é. Vale. Entón, mira, mesturamos ben. É que Hola. os nevaditos son super sinxelos de facer. Que pasa? Sí, Que sí. lle leva un poquinho máis de tempo no forno, porque son máis grosos. Vamos dar un grosor un poquinho máis tal. Mira, O que vamos lle dá- botando... O que lle dá esa pastosidade é a manteiga, non? Claro. A manteiga do porco. E o viño branco fai que quede como o xaldrado. Vale. Bueno, ves? Ahora xa temos todo ben integradiño. Moi ben. Ves como integra todo? Estás rápido. vendo desde a casa tamén? Sí, sí. Claro, porque senón enredamos moitísimo tempo. Entón, mira, desta maneira, os electrodomésticos están para utilizar, vale? No, tan para adornar. Claro, Os no, pero me electrodomésticos. refiero que non é millor por facelo cunha varilla de man, Xa, cunha xa, batidora xa, de man, vale? Xa. Temos esta de varillas. Entón, Mas despégaselle bastante ben. Eu pensei que lle iba a quedar aí nas varillas. Claro, porque ten a manteca, ten o Claro. aceite que nos axuda. Claro, despégase E agora, bastante ben. como se me despega a min o pin aí este. Sí. Entón, agora xa aí botamos o resto da fariña e xa empezamos a traballala. As mans. Vale. Xa temos todo integrado e perfecto para traballar. Isto, unha vez que os formas, despois van ao forno ou... Despois hai que fornealos durante 30 minutos, sí. Vale. E o Mira, azúcar, ves? que vexo que tes aí azúcar Eso é- moído, pendurado, ese Home, ese eso azúcar. é a neve do nevadito. Eso vai entonces ao final. Eso vai ao final, sí. Vale. E vamos a botar un Perfecto. poquinho de chocolate tamén, Perfecto. que temos aí. Un nada. Gústame. Gústase. Bueno, imos deixar amasando a don Xulio Manto e marchamos con Merchi Rodal. Imos al... Rin, yo me remendaba, yo me remendé, yo me eché un remiendo, yo me lo quité de chocolate. Eso non está Merchi. A ver, que vas Bueno, facer? vou- O teu xersei tamén é un pouco de Nadal. Claro. Aparte de que é o O teu tamén. Si, o meu si. Non hai tolos sin ideas, Fixadevos, Que ben, que guapa ben. Pois a ver, conteme. Pois estou vou facer unhas galletas, xa che dixen, moi especiadas. Por agora, o que teño aquí é manteiga, 125 gramos, 200 gramos de fariña e 200 tamén de azúcar moreno. O que lle vai a dar o toque especial é esta mistura de especias. Hola. O que fixen aquí foi mesturar. Ahora sí que é esa estou buscando, cámara, ahora ahora sí que é esa cámara, aí. Aí está. Mesturar canela, xenxibre, noz moscada, un toquiño de pementa e cardamomo. Vale, non te estaban vendo na casa, pero ti fixéchelo moi ben. Merchi. Hai que Fixéchelo practicar, moi para facer as moi cousas ben hai que fixéchelo, practicar. De verdade. Entón, o que máis ten é o doble de canela e despois como unha unidade de cada un desas especias e despois o doble de canela. Vale, ten E o doble de bótolle- canela que do resto. Sí, e bótolle unha boa cullerada. Alá, ahora aquí. Que lío, é que é moi complicado. Unha, Pancho adrede, vai me para encanta, dentro. me encanta. Tamén leva un ovo batido. E agora é mesturar toda esta para facer unha boliña. Vale, en calquera caso, se alguén perde algún paso, xa vedes que tedes aí as cantidades, as partes que tedes que meter e demais, se alguén perde algún paso vai estar nas nosas redes sociais, que aínda non o dixen, pero en @voltascoprado teredes todas as receitas, como sempre, incluídas as deste maravilloso mes do Nadal, que é un mes que nos encanta para cociñar, verdad? Que daremos Para estar na moitísimas casa. receitas Sí. doadas, moitas ideas para facer na casa no Nadal. Que guai, que guai. Vou deixar xa o meu saco de Papá Noel.
Porque senón co saco, é que pesa tanto saco, levo tantos agasallos aí dentro. Tes pensado axudar Te quiero a oficio. Papá Noel Axudar? a Papá Noel este ano? Axudalo eu. Sí, estaría guai. Pero eu son Papá Noel, non me ves? Vale, vale. Son eu. Eso non se pode dicir. Son eu. Mira, sabes que a masa é moi doada de facer, vale? Moi Agora é doada. simplemente de darlle forma de bola, esa podemos estirar. O ideal sería que repousara na neveira media horiña, vale? Pero non sei, se será demasiada masa esa para ti. Bueno, mira, quérela así rapidamente. Queres media hora xa así directa? Mira, non, Son Papá Noel. Fai frío hoxe, sabes, no verán si que Mira, metes... mira, enseña. 1, 2, 3. Xa está fría. Vale. Está fría xa. Ideal para traballar unha masa fría da neveira media horiña. Media hora pasou. No verán Ti é pide coxi. indispensable, pero agora no inverno podemos apañar. Claro, eso tamén hai que ter en conta que falamos moitas veces. Se fose no verán, neveira sí ou sí. Sí. Pero a ser no inverno, ao mellor, pues, tes un pouco de sorte. Mira, un pouquiño de fariña, por abaixo, Ajá. por riba. Vou limpiar uns pouquiñas máis, bueno, non pasa nada. Teñamos estes moldes, vale? Vale. Estiramos... Recordamos a xente da casa que a masa está repousada, na neveira media oriña. Venimos chamar a nosa convidada de hoxe a ver que lle parecen todas estas receitas que estamos facendo tan maravillosas do mes de Nadal, a Concha de Ferrol. Un aplauso para ela. Hola, Concha. Como estás? Ben, Estás ben? todo ben. Alguma vez estuveches diante de Papá Noel? Sí. Sí. E non era eu, verdad? Pero non se chegou a min para darche pedirlle nada, nin Bueno, nada. Que me dis? Nada. Bueno, ti pedías ideas Sí, de receitas. sí. Pois eu, como Papá Noel da gastronomía galega, teño ideas para ti. Vamos ver o que fai, Xulio. Veña, arrímate aí adiante. A ver logo. Hola, Concha, benvida. Hola. Pois mira, estou Gracias. facendo uns nevadiños. Uns nevadiños, Uns nevadiños. sí. Sabes cales son, verdad? Sí, sí. Coñecer. Entón xa teño aquí o azúcar moído para botarlo despois. Entón teño aquí a masa feita. Estou cortando con este cortapastas, que podemos utilizar este ou calquera de outra forma. Sí, pero como bueno, este outras como é... formas. Normalmente son redondos. Claro, como é a forma tradicional, pois vamos a facer así. Normalmente. Entón, mira, con esta pouquiña masa, mira que cantidad nos está salindo, porque despois todo isto podemos volver a xuntar, e volver a estirar e volver a utilizar, claro. Claro, Entón, que é unha estas- masa moi reutilizable. Claro, estas miñas, como teñen bastante altura, sí que é recomendable metelas unha oriña á nevera. Vale, Tamén? Sí, para para que non que se se nos enduren, esparrame para despois, que non se para que enduren. endurezcan e non nos esparramen despois no forno. Vale. Entón, pero mira que cantidad de tan pouquiña, De este xa tan non nos pouca chega, cousa. de tan pouquiña Entón, cousa que volvela a cantidad mesturar nos... toda. E agora volvémosla, facemos así unha poliña carmaus, Vale, moi ben. que salenos, mira, cantos van aí? 3, 12, xa van 12, pois igual sacamos o doble, Bueno, Damos Xulio un parece que pouquiño. ven a por todas hoxe, Pois Diante sí. Home, da- claro, Deus. por suposto, veo moi dispuesto. en Nadal, Di quero Concha, ser o ben moi deus disposto, para- é verdade, é o deus verdade. dos nevadiños. Ti queres ser o deus dos O deus dos nevadiños? nevadiños. Sí. Pasa que igual levo nos fuciños. Sí. E tamén rima. O deus dos nevadiños pode levarnos fuciños, verémolo. No voltas co prato. Veña, vamos ver a merche. Vente comigo, Concha. De aquí. Vamos Hola, por aquí. Concha. Hola, guapa. Mira, que xa ten aspecto de deusa das tortas, verdad? Hombre, sí. Ah, que sí. Sí, Vai sí, facer galletas de xenxibre. Sí, sí. Mira, Para cando ven estreliñas vou facer, cando ven un Estreliñas. invitado na casa, poder telas feitas, por exemplo, nun tarriño hermético. E o que vou facer é, por un lado, facer as bases, vou facer galletas dobles, recheas. Entón, a de abaixo é enteira, e a de arriba utilizo primeiro a grande, Ajá. despois a pequena, e o que vou facer é enfornalas así. Ah, valas enfornar en dobre estrela, como quen di. pero collo co coitelo mellor. Sí, mellor, porque senón igual che rachan. Pero son moi chulas, Claro, temos por un lado as pequeniñas e por outro lado estas que van a ser como a tapa das enteiras. Vale. o que pasa é que isto xa é para xente xove. Bueno, ó. No, Esto parece vale máis moito ben, complicado. Concha. Os maiores... Pero cos Concha, pero nenos, escoita. cos escoita. netos é idealis. Vamos a ver. Isto pode facer cos primos, os netos, con quen Sí. sexa. Un fai as pequenas e non dá e outro Claro, claro, xa claro. está. Os Claro. nenos máis pequenos fan as enteiras e Claro. despois o que teña un poquinho máis de paciencia fai as Sí, grandes. sí. Ademais, ti estás na edad de mandar, Concha. Como a ti. Nada mandar. Nada mandona. Non, Bueno, non me gusta mandar. nada. Nada. Pois igual che vai sendo hora de mandar un pouco. Pois, non me interesa. Nada, nada. Non, cada vez menos. Pois deixasme o teu poder de mandar para min. Sí, hombre, Vale. manda o que Xa queiras. está, xa está. Se non A ver se tes te obedece. moldes, A ver se me obedecen. Se non tes moldes, co que fas? cun vaso, por exemplo, con calquer bol, sabes, sirven os boles tamén para facer de molde. E todo isto que leva
leva manteiga, azúcar, fariña e un pouquiño de canela, de sensibre, especias para darlle un toquiño así máis navideño. E un ovo batido. Nada máis. E pois más, traballase. E a masa é escura, é escura porque leva azúcar moreno en lugar de azúcar branco. E canela e todo eso. Sí. De todos os xeitos, Concha, despois escribimos xa receitas, se Sí, queres. claro. Bueno, Home. bueno. Por escrito, ofrecedes así? Igual é a primeira receita escrita deste programa por parte de Merchi, Sí. Verdade, Merchi? Escribo moitas. Xa, pero non as regalas. Sí, só non che dice que no hotel regalo ya receitas a quen quera. Non te fías. Vente por aquí, Concha. Vamos a deixar a Merchi, ponte aí no medio aí comigo, veña. A ver, vale. Chegou, aquí, quieta, estás ben aquí. Chegou un momento no que me tens que dicir cal das dúas receitas crees ti que che pode gustar máis unha vez as probas. Pois terei que probalas. No, xa. De aspecto son moi bonitas as dúas. Sí. De aspecto moi ben. De aspecto ben. De aspecto ben. De sabor, De Hai que sabor probar. digamos das posibilidades a proba. pois mira, eu como me deches o poder de mandar, Sí. vou-te mandar á cadeira dos sufridores, a sentarte Ala, ali. mira, para que che- Ves? O poder foi pois. Non se pode ceder nada. Nada, pero me dices, por aquí detrás, Concha, por favor, moitísimas grazas. Gracias a vos. Nun minutinho chamámola, un aplauso para Concha de Ferrol que está connosco no Voltas con Prato da Televisión de Galicia. Eu quería ir Creo ao que alguén forno. de vos ten que ir ao forno, Eu non? teño que ir ao forno. Merchi Rodal. Imos ao forno con Merchi Rodal. A ver, que se vexan. Mira, está moi ben. Buscou unha cámara. Tempo e temperatura, Merchi Rodal. Estarán 10 minutos a 180 graus. 10-12 minutos. Entendíchelo, Nico? Entendí. Moi ben. 10-12 minutos, 180 grados. Aí vamos. Aí está. Perfecto. Listo. Perfecto. Pois deixamos aí a Merchi Rodal e, mentras tanto, contámoslle cousiñas a Galicia, porque hoxe é 1º de decembro e inauguramos o Nadal no noso A Voltas co Prato. Imos cedo? Pois pode ser, pero non queda outra. Hai xente que vai máis cedo, como Abel Caballero. Temos tantas receitas para compartir con vos que non podemos agardar máis. Queredes galletas de Nadal? Temos as mellores. E tamén faremos turróns, polvoróns, tortas ou pastéis. E ollo, que tamén pasarán polas nosas cociñas mariscos, peixes e carnes. Que vos presta máis? Centola ou vieira? Bacallau con coliflor ou capón recheo? Ou sodes de cocido? Ai, pillabans. En fin, que veñen as festas. Ide tomando nota das nosas propostas e se tedes antoio de algo, pois chamádenos ao programa ou contactade con nos a través de @voltascoprato, que aí estamos 24/7 para vos, incluso don Xulio Mato. Vamos con ele a ver que nos conta. Yulai! Puxeche moito traballo para Navidad, Sí, sí. Home, Mi má, capón recheo, que traballazo. Pero o mellor de todo vai ser que todo o material, a materia prima vai sair do teu peto. O problema é que teño enterro-te en petos. Enterrasme en petos. Sí. Bueno, de momento teño que ir a... Cando mande Bueno. comprar as centolas, xe verás como se vai queixar. Nevadiños. Sí. Vale. 175 graus, 175, 180 graus, dependendo do forno como sempre, durante 30 minutos, porque como ves, Son gordos. gordechos, vale? Vale. Despois dunha hora na nevera que estiveron, vale? Eso, a imaginar recordamos que ya a estiveron unha hora na xente que nevera. fixemos un pouco de máis... Espera, queres que chus enfríe? Sí, veña. Veña, va, voullos enfriar. 1, 2, 3. Están fríos. Unha hora de nevera e ahora ao forno, 30 minutos. Están fríos. Veña, ten que estar 175 medio graus, aí. 30 minutos, 175 graus. Moi ben. Pois aí está, deixamos a don Xulio Mato. Está soando o forno, non sei se escoitas. Vale, mira, ten chocolate branco aí derretido. Chocolate branco. Merchi no forno. Abro o forno, Merchi. Queríamos cortar. Mira como recente, A ver. Os aromas todos do Nadal. Vale. Pon isto aquí. Veña. Pon isto aquí, Merchi Rodal. Mira que ben quedaba. Ala, que E agora, preciosos o que imos quedaron. facer coas grandes, por exemplo, ves? Unha tapa, e así facemos galletiñas dobres. Ese era o truco. Ese chocolate vale, branco antes. vai a ser o noso pegamento. Podes volver facelo para que se vexa ben na casa. Sí. Vais unha tapa. Voille poñer pegamento e despois a tapa. Ah. Pegamento aquí e despois a tapa. Moi Pegamento ben. aquí e despois a tapa. E o pegamento é o chocolate branco. Por Vale? iso ten o chocolate branco aquí ao baño non, ao baño de María O baño de derreténdose, María derretendo. derreténdose, porque vai ser o pegamento. Sí. Bueno, oiches, chamoume un pouco a atención que vin as galletas cando saíron, cando entraron non estaban así, pero agora parece como que teñen virutas. É neve, é efecto neve. Pero que é, polas especias? Polas ou- especias e Ala. polo azúcar moreno tamén. Pois sí, Está moi pois sí. bonito. Pois quedan moi bonitas, A verdade é que en imaxe, 1-0 para Merchi Rodal sobre Xulio Mato. Un cero. Un cero, moi ben. 1-0, dixen. Ah, 1-0. pensei que me dicías un cero para Merchi. No, un... No, ti, dixo un eso. ti, 0, Xulio.
Dixo eso. Dixo eso. Vou a poñerme a traballar. anda. Veña, dalle co chocolate. Ui, perdón. Bueno, entón, temos o chocolate derretido. Vale. Moito cuidadiño co chocolate branco. Hai que derrotelo moi pouco a pouco, porque senón queimase e non eres capaz de traballar con O ele. sea, que se queima moi fácil. Moito máis rápido que o chocolate negro. Vale. Mira, poñemos aquí. Entón, agora, un pouquiño de chocolate branco. Estas van a estar recheas de chocolate branco. O sea que... Eso é o pegamento, a barra de pegamento de toda a vida, non? Pero A tampouco galleta, comestible. claro, xa está rica así, simplemente saída do forno está boísima. Isto é para poñelas un pouco de fin Hola. de ano. Que Entón, chulas. así, ves? A outras lle imos poñer a marmelada, Estame chamando Xulio Mato. vale? Xa sabes, Moi- eu aquí xa sabes o que vou facer. Xulio, dame un segundiño, vale? Vale. Porque teño que acabar de ver esta maravilla. Outra facemos, veña. Veña, fai outra, anda. Outra. Aí. Pegamento abondo. Bueno, Agora tapamos. bueno, que espectáculo, eh? E poñemos un pouco máis de pegamento. Que bonito, Merchi. Aí. Bueno, supoño que a xente da casa está vendo isto, perdón. Así empezamos o Nadal, eh? Estamos empezando o Nadal facendo galletas de xenxibre con chocolate branco. Que maravilla. Mira, Xulio, que pesado eres, xa vou. Pois que queres que lle A ver, faga, macho? que queres? Estás aí o nubilao ca deusa, a min que me den polo saco. Por que é deusa? Claro. Pois vas ir comer o churrasco ca deusa, biche. Pois mira, pois ao mellor o seu churrasco está mellor co teu. Ben seguro. Porque eu non iba a facer. Vamos a ver nevadiños. Vamos alá, veña. Que isto sí que é de Nadal. Nadal ten que nevar. É verdade. Entón, vamos alá. É verdade. Abre aí. A primeira 30 nevarada, minutos, que en Galicia 170. sempre en Mira que Pedrafita do bonitos. Cebreiro, aí está. Mira que bonito. E non queima, mira que maxia. Media Aí hora, os temos. Media hora, 175, 180 graus. 175, 180 graus. E temos, como ves, tostadiñas quedan por baixo. Vale. Están pedindo neve, entón para eso temos aquí o Vale. azúcar moído e vámonos ir, mira, pero rebozámonos de todo, Vale, pásalos un pouquinho. Claro. Vale. Así de fácil, Pensei que despois- si ibas botar por riba. No, despois podemos ir botar, se queremos, damos por riba, pero ti estás afeito a velos comprados, verdad? Vale. Pois aí os tes. Que chulo. Bueno, pois imos coa pregunta de No hai concurso. aplauso, un Queres un aplauso? Sí, antes da pregunta de concurso. Quero un aplauso. Dámoslle un aplauso a Xulio Mato. A xente na casa creo que quere cartos agora, eh? Gracias, que así que Que guai, verdad? Que gratuito. improvisado. Que improvisado. Veña, imos alá. Que doces fai hoxe Xulio Mato? nevadiños, Que doces fai hoxe Xulio Mato? nevadiños. 664-483-419 e tedes o teléfono da voltas co prato, chamade 50 euriños en xogo, seguro que probastes os nevadiños, bueno, moitísimas veces no Nadal, pois hoxe témolos aquí, de maneira caseira, E feitos ademais, por Don vouche Xulio. facer moreniños tamén. Vale, O sea que- facer chocolate. Con chocolate, aquí o tes, mira. Chocolate, que lle botamos un poquinho de nata, un poquinho de manteiga e un poquinho de aceite de xirasol, vale? Vai facer Entón, agora, moreniños de chocolate. do mismo xeito que metemos o nevadiño Ala. no azúcar, agora vámoslo meter no chocolate. Hola! Mira que sinxelo. E agora con algo así parecido a unha... Bueno, Escurrímoslo ben. bueno. Mira que brillo ten. E agora isto sí que temos que deixalo. A convidada non vai probar porque temos que esperar un bo rato a que enfríe e quede calladiño. Pode ser Xulio Mato o novo deus dos doces de Nadal? Pode, pero polo menos dos nevadiños, a que a deusa nos fai. Dos nevadiños, polo menos. Isto sí que é improvisado, Xulio Mato? Despois de facer os moreniños, mereces un aplauso. Un aplauso para don Xulio Mato. Que crack, 50 euriños en xogo. A ver se está atenta a xente da casa. Imos a Sarria. Rosa, que tal? Boa tarde. Boas tardes. Como estás? Moi ben, moi ben. A ver, Vendes que tal? un dulce de maravilla. Cos dulces, dis. Vale. Digo, que tal te portaches este ano? Ai, eu perfectamente. Sempre ben. Sí, sin problema, sin problema. Se te portaches ben, ao mellor podes levar 50 euros. Pois ao mellor, a ver, Imos alá. Que doce fai hoxe don Xulio Mato? nevadiños. Moi 50 ben. euros que marcha para Sarria. Un aplauso para Rosa. Que maravilla. Moitísimas gracias. Nada, Rosa, gracias a ti por chamar e xa Veña. sabes. Disfruta das Chao, receitas chao. do Nadal, vale? Vale. Hasta loguiño. Chao.
Mira, que pasada, Ala, pois non vou facer máis porque non me collen No, aí. está ben, está No escurridor. Isto podemos utilizar ben. para escurrir. Bueno, aí estades vendo as dúas propostas, neste caso, os moreniños de Xulio Mato, as galletas de xenxibre que están preciosas, de Merchi Rodal. Mira, Xulio, non digas que non, Preciosas, Home, Están preciosas. non me cabía duda. É unha pasada, Mentras tanto, nós imos co público do Voltas co Prato, imos con Concha de Ferrol, veña. Ahora sí. Ei, Papá Noel! Concha, que tal? Ben. Como estás? Estou ben. Estás ben? Sí. Sí. Ti tes espírito de Nadal? Sí, Justa, Nadal? gusta. Sí. Sí. A mí tamén me gusta. Sabes que pasa? Hai un problema en Nadal. Antes, No, que hai un problema en Nadal. Que Claro. comes moito. e despois a báscula métese contigo. Sí, pero mira, Concha, chega un momento que dis ti, hai que comer. A vida é así. Hai xente que di, comer hai que comer. Sabes? Sí, sí. Hai que comer eso que estamos vendo. Mira que maravilla se está vendo a xente na casa, que eso é todo espectacular. Sí. Queres te levantar e vir a probar? E quererei. Bueno, pois damoslle un aplauso a Concha, levántase e ven probar. O a Voltas co Prato, veña, arriba Concha, vamos a hablar. Ai, vente conmigo, querida Concha, vamos con Comigo a Merchi. Colombia. Con Merchi Rodal, vente. Mira isto, mira isto. Ai, Ai, Merchi isto xa os abre o colocou. apetito. Xa os colocou, Toma. Levan marmelada, levan de todo, ver. Mira, unhas Que fixen chulada. con marmelada de amorodos e os outros con chocolate branco. Que bonito. As pequeniñas tamén lles pusen un Desde logo a poquinho de pinta é chocolate branco. impresionante. Moitas grazas. Moi ben. Un aplauso para Merchi que fixo unha receita espectacular. Grande adeus das tortas. Maravillosa. A ver se ven Xulio, que eu vexo a Xulio. Vou. Vexo a Xulio traballando. Vou. Vamos facer unha cousa. Queres repartir cartos comigo? Cartos. Sí, a xente da casa. Eu non teño cartos. Bueno, pero reparto seu, non te preocupes. Vamos a preguntar á xente da casa. Non me deixaron traer nada. Nin cartos? Nada. Bueno, xa os temos nós. De que son as galletas de Merchi Rodal? De xenxibre, de especias tamén valería. Bueno, de xenxibre, Bueno, sí, veña. de especias, veña. De especias válenos. Veña. 664-483-49, chamade, temos 50 euriños en xogo. De que son as galletas de Merchi Rodal? De xenxibre ou de especias. Moi ben. Agora sí, ven por aquí, Concha, Sí. que chegou o momento de probar. Bueno, é o momento máis Ai, bonito. Ai, o momento máis bonito, Concha? Así Pero que despois, o final, penso que é complicado. decidir. Claro. Pero No, primeiro no tens pasa que nada. probar. Así que, Concha, cando Cal queiras... probo primeiro? A que O ti que queiras. queiras. O que ti queiras. Vou probar esta. Moi ben. Vou probar os blanquiños. Os nevadiños. Os nevadiños, De Xulio Mato, a ver que tal están. Bueno, non ten má pinta. Ai, cuidado. Ricos. Tan ricos. Está dicindo Concha que tan ricos. Quedaron moi Hasta me bonitos, sorprendeu a min. Moi ben, Están moi bonitos. Xulio, que conste que Xulio, cando mordeu, mirache po nevadito dicindo quedoume ben. Quedoume ben o nevadito. Recordade a pregunta de concurso, vale? De que son as galletas de Merchi Rodal? De xenxibre ou Moi de ben. especias. Chamade ao Voltas co Prato, 664-483-419, 50 euriños en xogo. Concha, non tes por que comer todo, Eu pensei que se iba a comer todas. Ah, bueno, eso como queires ti. Pero terás que probar os dous. Mentras tanto, imos repartir cartiños, tes aí auga e podes probar o outro cando queires. Imos ás somozas. Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, cañotas, que tal? Como estás? Ben. Carmen, non sei que che parece todo o que ves aquí. Ai, pareceme estupendo, ojalá estuvera aí para probar. Bueno, pois xa sabes que podes vir cando queires, Bueno, sí, xa o sei. Bueno, quen crees que vai gañar? Ai, calquera dos dous. Vale, Ten os chica. dous boa pinta. A tal hora vale che calquera. Sí. Vale. Pois veña, por 50 euriños. De que son as galletas da deusa, das tortas? De xenxibre. Moi ben. 50 euros que marchan para as somozas. Vale, gracias. Un bico moi grande, Carmen. Chao. Chao. Hasta loguiño. Chao. Hasta loguiño. Chao. Ai, Concha. Quen fora Concha, Ai, que Agora te- me hace. Non sei se sería Concha ou a galleta. Se fora concha, comíamos ahora na Navidad. Pois imos alá. Hoxe no programa fixemos as primeiras galletas do Nadal, as primeiras receitas do Nadal. Imos estar todo o mes así e chegou o momento da verdade, Concha. A ver, está... É complicado. É complicado, pero chegou o teu momento, Imos alá. Concha de Ferrol. Despois de probar as dúas receitas, quen gaña a Voltas co Prato? Para min non me as preocupes. galletiñas, Pa ti? As galletiñas. As galletiñas de Merchi Rodal son as vencedoras da Voltas co Prato. Aí está.
estás? Moi ben. Que tal o pasaches? Sinto, pero... Que tal o pasaches, Concha? Ben? Sí? Disfrutáchelo? Sí. Bueno, volveu gañar a deusa das tortas, Ah, por Dios. Quen contaba, Quen contaba? Nadal é moi largo. De todos os xeitos, señores e señores, xa saben que nos poden seguir nas ben. nosas redes sociais en @voltascoprato, aí vai estar todo pendurado como a sempre. Por favor, seguídenos, seguide compartindo as receitas, nós estamos encantadísimos de que nos vexades. E por certo, non nos dixemos, pero temos lista de Spotify e todos os auténticos temazos do A Voltas co Prato están no Spotify do A Voltas co Prato, así que, por favor, seguídenos nas redes sociais, seguídenos no Spotify, cociñade, vivide, sede felices e creade moitísimo. Picos, vémonos mañán, non, o luns, no A Voltas co Prato. Chao, ata mañá. Vamos comer un pouquiño, non, veña. Concha, podes comer máis, home, comede.